Bueno, tocaremos agora unha peza, por título Xotando, e un conxunto de dúas xotas. A primeira delas un pouco máis tranquila, máis como unha xota galega, algo tranquila, e a segunda imita un pouco a xota vasca, e sei que Cristina está de cumpleanos, así que vamos a dedicar esta peza a Cristina. Xabán.